Faga frío ou calor, os callos sempre triunfan en Meis. Eles vólvense o prato forte das festas do San Bieito. Este ano os festexos arrancarán o 1 de xullo prolongándose durante 7 días. Hai máis días de festa que outros anos porque se dá a circunstancia de que San Bieito cadra en martes. Entonces as festas empezan, pois o que é a actividade festiva empeza o xoves da semana anterior, o xoves día 6, se non me equivoco, de xullo, pero sí que xa empeza pois o domingo anterior. E a primeira das actividades será o torneo interparroquial do Concello con moita implicación por parte da veciñanza, pero como sempre, un dos días marcados en vermello chega coa Festa dos Callos que acada este ano os 31 anos de vida. Vai ser o domingo 9 de xullo. Ás 11:30 pois comeza a degustación dos callos na Praza de España. En esta ocasión o precio é 8 euros e como sempre se aquí pois con unha cazola e unha taza de barro para todas as persoas. Hai tamén a posibilidade de reservar mesa completa que para 14 comensais e o precio 130 euros por mesa. Ademais, a programación conta con varias actuacións musicais, con orquestras e varios concertos. Salienta a programación deseñada pro Día dos Callos. Durante toda a mañá vai estar amenizada pois por a charanga Alambique, por a rondalla do Clube de Campo de Ferrol, que teño que dicir que é unha rondalla que ten contacto non coa coral de aquí de Meis e que ven a actuar e a amenizar de forma totalmente gratuita, comerán con nós ese día, e o dúo La Mecánica. E ás 10:30 da noite temos o concerto que vai a través do musical da Diputación, que en este caso é Xavier Díaz e as Adufeiras de Salitre na Praza de España. O deporte terá tamén moito peso, salientando a 8ª ruta da BTT dos Callos. Como estamos a diario andando polo monte de Meis, cada ano intentamos facer unha ruta distinta, non? Incluso habindo camiños novos para que queden o resto do ano habilitados. Terase un track GPS para que a xente a siga individualmente, pero nos cruces e así sempre estaremos unha persoa do club indicando por onde meterse para que non se perda a xente. Este ano tamén haberá actividade na Casa de Parga, do mesmo xeito que o ano pasado. Trátase dun espectáculo de música e teatro chamado A Gárgola no Rural. Neste caso, a cita é o día 6 ás 9 do serán.